Unha, dúas e así ata contar máis dun cento de raias mortas na enseada da Toxa. Todo apunta a que son os descartes dun grupo de pescadores furtivos. Moitos dos animais son crías ás que non lle atopan saída no mercado. Vienen de forma fraudulenta de noche y hacen esa captura y esos peces no les sirven para la venta comercial y entonces pues se deshacen de ellos. Muchos mueren en la red y otros pues los matarán porque estos tienen un aguijón en la punta de la cola y que se intentan defender cuando se sienten agredidos y los matan antes de que les pique, claro, evidentemente. José Cigarrán é un experto no mundo mariño que por casualidade descubriu esta macabra escena. Agora, indignado coa matanza descontrolada de peixes, denuncia este tipo de pesca non selectiva moi habitual entre os furtivos. A mí éticamente me ha molestado muchísimo, me ha indignado ver a esa, digamos, esa pesca masiva, sin nada selectiva, ¿no? Es una pesca bruta, ¿no? No es coger de todo para todo y una barbaridad. A situación agrávase tendo en conta o lugar no que estamos, unha zona de desove de moitas especies na que está prohibida a pesca e que conta cunha forte protección medioambiental. Todos estes datos xa foron postos en coñecemento tanto do Seprona como da Confraría, sen que polo de agora José recibise resposta algunha. Pide que se teñan en conta episodios como este para que non se volvan repetir. Demanda unha protección real e máis concienciación social. Por lo primero que funcionen los sistemas que se ponen, eso es lo primero, para eso se montan los sistemas de investigación, los sistemas de vigilancia y que vigilen y que no, pues no se hagan la vista gorda de las cosas, ¿no? Eso es lo principal. Y despois concienciar un pouco al pescador de que evidentemente no podemos ser reyes de un ecosistema, sino que un ecosistema es un sistema tan complejo que si matamos una especie sale otra, y es un pouco educar también un poquito al pescador. Polo de agora, o único que conseguiu José foi enviar estas imaxes gravadas por el mesmo ao CSIC. Alí tentarase determinar o tipo de especies que poden verse afectadas por estas prácticas dos furtivos nunha zona como esta na que a pesca está restrinxida.